Dime, ando con moito lío. Xa falei con notario e imos. Imos? Onde imos? O Muíño. Pero esta fin de semana non, non? Esta fin de semana sí. Mira, unha noite, nada máis, vale? Vale. Esta noite, e mañá marchamos. Esta noite no Muíño, ha de haber o que ha de haber.